Buah, tía, estou como cansada, ¿eh? Paramos a descansar un Sí, pouco. sentámonos aquí un pouco. Para trotes de TFG. Joder, qué coincidencia, ¿no? Por? Tía, a casa. Ostra, ¿Non sabes que casa é? é a das Fandiño Ricard, ¿no? Sí, tía, donde empezaban todos os días o seu paseo. Cada día, á mesma hora, dúas mulleres saían por esta porta. Saían da Rúa do Espírito Santo, no barrio dos Vasquiños, e botaban a andar. Sempre o mesmo camiño, sempre á mesma hora, ás 2 en punto. O percorrido era sempre o mesmo. Rúa do Preguntoiro abaixo, logo Algalia arriba, ata chegar á Alameda. Este non era un paseo calquera, era un paseo nunha cidade que tiña regras, moitas regras, e a maioría delas escritas, sobre todo, para as mulleres. O Santiago dos anos 40 e 50 era unha cidade escura, chea de curas, chea de medo, chea de silencio. E a Alameda, que hoxe nos parece un espazo de todos, non o era. Había unha orde moi estrita. Por aquí, polo paseo central, paseaba a burguesía, as familias de ben, a xente que podía permitirse o luxo de non ter medo. Por aquí, pola esquerda, paseaban as clases populares, os traballadores, soldados, a xente do común. E por aquí, polo paseo da dereita, paseaban as criadas cos nenos. Cada quen no seu lugar, cada quen sabía ata onde podía pasar. E aquí, xusto aquí, Este era o límite para as mulleres solteiras. Podían chegar ata aquí, dar a volta e volver, pero nunca podían pasar. a ferradura, o paseo que continúa máis aló, era exclusivamente para as mulleres que tiñan mozo para casar. Non era unha lei escrita, non facía falta, o control estaba na mirada de todos. Maruxa e Coralia chegaban ata aquí, daban a volta e volvían para a casa. Vestidas de cores imposibles, maquilladas, cos seus tocados na cabeza, nunha cidade gris e controlada, elas eran unha explosión de luz. Non era inocente. Aínda que quizáis elas non o soubesen, non era inocente. E cando chovía, en Santiago chovía moito, o paseo facíase por aquí, polos soportais da Rúa do Vilar. De arriba para abaixo, de abaixo para arriba. Era todo un ritual, e elas formaban parte dese ritual. Hoxe hai unha estatua aquí, na Alameda de Santiago de Compostela, das dúas irmáns. Cada ano, miles de persoas fotografíanse con elas sen saber moi ben por que están aquí, que viviron e, sobre todo, que perderon. E este vídeo é para que o saibas. Porque Maruxa e Coralia non eran un espectáculo. Eran dúas mulleres que, a pesares de todo, decidiron non desaparecer. E ese paseo diario era a súa forma de dicilo.